Canto tempo? Ides que a procesión da Nosa Señora Virxen do Carmen, ou? Imos, as 5:30, xa sabes, sae da igrexa de San Xurxo, imos con tempo, e a nena vai contenta. Quero ir no mesmo barco que a Vic, cerca de vai moi adornado, todos os barcos van moi adornados. Falou Fidel, o patrón, para que nos fixeran sitio, e lo imos. E non vai el, Fidel, ou está embarcado? Quedaba dormindo, chegaron hoxe pola mañá, cantamos cedo e botouse a dormir que veña moi canso. Pero xa logo a despertar para vir a procesión, que estando en terra, el non a perde. Martiña, hoxe comerás langostinos. Sí, está moi rico, trouxo varias botellas. Segundo el di, moito lagostino hai no Gran Sol. Xa só cargan lagostino. Se entra algún peixe, deixano para a pota, que a pota é sagrada. Pero lagostinos cocidos, moitos comen, xa os ten medio aburridos. A mí os que me gustan son os que traen na botella metidos en aceite. Na botella? Meten os langostinos na botella? Sí, algúns mariñeiros collen os lagostinos cocidos e pelados e métenos nunha botella con un pouco de aceite para que se conserven. Comemos todos deles, moi ben saben. Mesmo hai quen os vende, teñen moito éxito. E que é a pota? A pota é o lote de peixe que lle dan a cada mariñeiro cando chegan a terra. Pero tamén eles non collen nada para así ou non pescan. Sí, pescan. Nos tempos de descanso, en vez de xogar as cartas ou en ruta. Castañetas moitas ten traído tamén. Deixalles o armador un espazo na neveira do barco para o peixe deles. Pero papá é o xefe do barco. Bueno, ben así non é miña nena, verás, Cándido. E que a nena entende deste xeito, pero o certo é que dun tempo a esta parte Fidel xa vai de patrón de costa e un veciño de patrón de pesca. Eu non sei cal é a diferencia. Eu como a ti son de terra dentro e estas cousas non as entendo. Para ser patrón de costa examinouse aquí na comandancia da Coruña. Un pesqueiro, patrón de costa, é a persoa que se encarga das tarefas de navegación. E o patrón de pesca que se encarga das tarefas de pesca, cando botan o parello ao mar e todo iso. Moito che ten que gustar ao mar para ir de tan lonxe e estar tantos días fora. Está pouco na casa. Marcha 2 ou 3 semanas e está na casa un día ou 2, como moito 3. Eu quería que estivese máis con nós. El ainda non hai caso, hai quen bota fora meses. Pero vese contento. Sempre di que o mellor son os compañeiros. Non sendo os apertóns que de cando en vez lles dá o mar cando está embravecido, debelo pasar ben. Mamá, mira, aí ven a boa, ven. Martiña, non esperabas por mí, ni nada, Sabendo que quería ir con vos a procesión, nada. Deixámos quedar, non esperaba por mí para nada. Pero miña sogra, que para esa procesión hai que andar un bo anaco e vostede xa non está para moito trote. No barco... Mira, para a procesión estou para ir. No barco, como me mareo, non vou, pero veremos a ver. Diga que sí, señora Elsa. A Virxen do Carme hai que honrala como é debido para que nos garde. Pensan que porque son bella que xa teño que quedar na casa. Pero Eu non son desas de quedar na casa, Pero a boa, vostede xa vai todos os días a misa, que non vai a procesión. Sí, pero mira, tú vas a xente toda a vida no mar e sigo atendo. E nunca lle pasou nada, ninguna desgracia. Entón habrá que agradecerlo de alguna forma, non? Sí, pois veña, imos as 3 xuntas, veña cada un. Pois nada, que la vamos. Martiña, ti será mellor que vayas a casa a despertar a teu pai, que como non vai a procesión... Vai ti, mamá, eu vou indo ca boa. Bueno, ide indo logo, xa vou despertar a teu pai. Hasta logo. E ti, Cándido, sigue repartindo o correo do cuartel, como sempre? É o que toca. Vivoche ben. Se teño que repartir o correo, prefiro os días festivos. En lugar de estar facendo a instrucción, tráceme máis vir por aquí e pasearme pola Sí. rúa. Ti festeiro és. E hai moito que non vas a casa de permiso? O sarxento ao que estou a cargo é bon. Se non é unha semana, son 2 de permiso. E algunha vez hasta un mes. Inda cheguei a semana pasada de Melide. E cadrouche de ver por aí meus pais? Están ben? Están ben, están como sempre. Xa hai tempo que non os vexo. Tantos anos leva xa aquí na Coruña. Pois vai para 15. Viñen servir, casei cun home de mar, e aquí me tes, case sempre soa, criando os fillos e vendendo o peixe que trae, o que pesca para el. Esta vida é o que ten. Pero bueno, entretidas está. Sí, entretida sí, pero sempre co corazón en puño e con medo no corpo.
Bueno, vou repartir o correo, que xa me é tarde, e despois a ver si me podo acercar á procesión. Eu vou a ver se o experto, porque como non vai a procesión, tampouco quero que a perda. Imos logo. Vale.